E dice, mira, benito, io non ti devo fare un corpo. No, perché ti devo acertarlo non va a poi si conoscono, faccio il correo, Naquela era unha vida estupenda, sobre todo para os nenos, porque os nenos no campo é a infancia moi feliz. Non sei, 14 ou 15 años a xente foi marchando toda porque aquí non hai medios, non hai trabajo. Hai máis trabajo para juventud. Vivíamos de viño, del aguardiente e agora, pues, 2 vacas e se acabou. Pero bueno, o peor foi cando tuve que marchar de aquí aos 13 anos. Que migrei na Coruña, como se dixéramos, non? Andando 8 kilómetros aí para Marentes, pois xa era Galicia. E a cala tamén, De feito, vos cando vades ao Oviedo vos chaman galegos, non? Bueno, chamamos de tantas maneras, tampouco. Facendo comentarios ao respecto, si dicían unhas e dicían, va, eso é Galicia. Eso dicían os propios asturianos. Non quero dicir nada. Dicían os asturianos que non eran libios, porque libios seguramente non vas a oír a naide ou prácticamente a naide dicir que somos de Galicia. Había aquí algo a gente que dicían que éramos galegos e toda esa historia. Xente de fora? Non, xente de non, xente de non me xente de Unha zona onde hai unha cultura claramente galega que so ven desde tempo moi atrás, non? De cando era o bispado de Britonia, incluso máis atrás, non? Desde os poboados castrexos. Que va, calquera persona que tú lle preguntes se siente totalmente asturiano, aunque están falando que galego non deixa de ser galego, e iso é lo triste, pero dicen, non, isto non é galego. E non falamos galego como dicen algúns, porque isto non é fala galega. A Academia de Lingua Asturiana, que diferencia lo que era asturiano, porque falamos do occidente que pone o nombre da fala. O tema do occidente, a Academia de Lingua é un problema, porque cada año nos cambian o nombre. Nos ponos un año ponos el noble occidental, outro año ponos el galego de Asturias, outro año ponos el asturiano galego, para ponernos a fala. El bable occidental o limítrofe sempre galega. As clases eran en castellano, o que era a clase, pero despois os nenos acababas a clase e xa falábamos como se fala aquí. Os que van á academia a aprender a falar el asturiano nos dicen que nosotros falamos mal. Eu aprendín en casa, non. Na escola me pegaban por falar como en casa. Quero falar castellano. É unha situación semellante que se deu en Galicia fai 25 ou 30 anos. Porque o triste tamén é que chegar a Galicia e ter que falar castellano, porque se falabas galego te se rían de ti. Esta festa, por exemplo, é unha historia que é o quinto ano que se fai. É un encontro de galegos e asturianos que facémolo pues, aquí nestas bodegas e tal. Aquí non hai ningún tipo de historia, joder. O sea, aquí ves a tomar uns viños, a pasalo ben, a tocar a gaita e non hai máis polémicas. Porque somos adentro. O sea, el Armata y está dentro de Asturias. El Villazo está dentro de León. Posada está dentro de Galicia. Pero non quita que Asturias podes compartir as dos culturas. Como se comparten as dos gaitas, como se comparte el vino e a sidra, o queixo cabral e o queixo gamoneo, a lousa e a teja. Tiñas que ser galegos. Eu carne para ir a estudiar. Sello de Asturias. Vos sois os que escribir. Vos queredes asturianos, sois asturianos, joder, e sois asturianos. Os asturianos. Somos os galegos. No, aquí nem somos galegos nem asturianos. Si dices falar, ou si dices falar, ou si dices facer, son el base. Parece que dice faves, pero os valencianos tamén. É unha mezcla de nada. Nestes momentos, joder, parece que se está poniendo unha raya aí, coño, de aquí para aquí, é unha cousa, de aquí para aquí é outra. E antes non había eso. Vou a facer algo de campaña aquí para ver si anexionades esta zona. Pois entonces, non sei, igual tes algún problema con a dirección da Non lle deixes por San Fran.